Boas tardes, compañeiras, compañeiros, presidenta da mesa, compañeiros de executiva e, sobre todo, membros do Comité Nacional. Permitidme que empece dando vos as gracias e pedindo vos disculpas. Un venres de Navidad, un Comité Nacional, a esta hora, só pode ter unha xustificación, que é o compromiso que acabamos todos de que antes de pechar o ano fóramos quen de facer un balance da nosa situación política. Buscaremos brevedade, intensidade e condensar o noso discurso. Pero, sobre todo, temos que compartir o remate dun ano. O remate dun ano, compañeiras e compañeiros, difícil para o socialismo galego. O remate dun ano que empezou mal, que empezou con dolor e remata con ilusión, con ganas e con forza de volver a comenzar de novo. Un ano que comenzamos con un traspés electoral, pero que este partido aproveitou para demostrar a súa madurez, para demostrar o seu compromiso con Galicia, para demostrar que todos e cada un dos homes e mulleres que compoñemos o socialismo galego tiñamos un compromiso co partido e con Galicia que iba máis alá de ganar ou perder, que iba a defender un programa e iba a defender que temos un xeito para transformar este país. Despois do mes de marzo, compañeiros, cando o normal e o previsible era que houvese un gran lío interno, fomos quen de celebrar en 7 meses 5 congresos, 4 congresos provinciales e un congreso galego. Fomos quen non só de celebrar 5 congresos, senón de abordar esa gran transformación estructural da nosa organización que por primeira vez pon derriba da mesa un modelo territorial distinto. Un modelo territorial donde antes se vían medos e hoxe se ven fortalezas. Un modelo territorial que consigue multiplicar a nosa forza por 4. Un modelo donde con 4 estruturas provinciales e unha estrutura galega somos xa cerca de 200 homes e mulleres socialistas os que tomamos a dirección deste partido. E o fixemos desde un compromiso con Galicia e co socialismo, de estar máis cerca dos homes e mulleres deste país, de serlle máis útiles a este país e aos seus ciudadanos e, sobre todo, de que como organización teñamos máis forza. Eu creo que fomos quen en un ano complicado de sentar as bases do noso futuro. E creo que afondando en esa línea, dimos unha lección acabando porcentaxes de unanimidade que non eran habituales. E fomos quen ese 70, 80, 90% en todas e cada unha das provincias. E, amigos, que hai algo que nos une, que é a vontade de fortalecer a organización, traballar para volver a ganar eleccións e transformar este país. En ese sentido, creo que é o momento de poñer encima da mesa, en este caso encima da atril, a palabra clave, compañeiros, o futuro. E temos que sentar toda unha estrategia organizativa, política, social, que nos faga visibilizar un futuro con ilusión, con ganas e con ambición política. Eu quero anunciarvos aquí hoxe, compañeiras e compañeiros, que pídovos o voso apoio para sacar adiante unha proposta de compañeiros e compañeiras que sexan os que se comprometan a que antes do 15 de xaneiro se lle presente á Executiva Galega a conferencia política que vai a debatir o noso futuro inmediato no primeiro semestre do ano 2010. Quero propoñervos, compañeiros, que o noso compañeiro e ministro Francisco Camaño sexa o coordinador que leve a cabo a unión de todas as propostas para que en menos de un mes, 15 de xaneiro, recibamos unhas propostas de calendario, de metodología, de temas, de ponentes, para poder chegar a que a nosa organización e a sociedade galega participe en ese gran debate político que ten que conseguir
que sexamos capaces de redefinir, de apuntalar, de fortalecer a nosa sinal de identidade en Galicia e en todo o territorio. Creo que ese novo modelo, ese modelo que tantas veces falamos e compartimos de socialismo e galeguismo, ten que coller forma. E esa forma vamos darlla definindo unha estrutura ideológica, programática, de compromiso con Galicia. A nosa única razón de ser é defender o noso ideario, pero é tamén defender un proxecto para Galicia. E creo que temos que afondar naquelas señales de identidade que nos van a definir como compromiso político. Eu propoñovos que nesta primeira grupo de traballo, que vai a ser o que perfile ao longo deste mes para que despois a propia conferencia política teña o curso normal, estén coordinados polos compañeiros ou compañeiras Carmela Silva, portavoz, como todos conocemos, do Senado, por Mar Barcón, por Pablo García, secretario de Organización, por os 4 secretarios provinciales, por Xaquín Fernández Leiceaga, portavoz parlamentario, por Beatriz Estallo, por Laura Seara, por Carmen Gallego, por Marta Álvarez de Santullano, por Paula Fernández, por Sonia Verdes e por Margarita Pérez Arraiz. Unhos compañeiros que desde as súas visións, desde o seu compromiso con este partido, teñen que conseguir definir e propoñerlle a esta organización un proxecto de conferencia política plural, comprometido, ambicioso e que nos obliga a todos a asistir durante os próximos 6 meses, eu penso que a fecha ideal sería a finales de maio, asistir a esa tormenta de ideas que na organización e na sociedade galega ten que rematar con un compromiso con Galicia e con un compromiso ca propia organización. Eu creo que esta conferencia ven a ser o punto que culmina a transformación que estamos sufrindo. E ven ser, unha vez máis, o elemento que demostra que, a pesar de que tuvemos un traspés, fomos quen non só de levantarnos, sino de coller impulso para volver a traballar para conseguir gobernar e transformar Galicia. Mirade, quero tamén hoxe dar conta e agradecemento a todos os compañeiros e compañeiras que estades facendo posible esa ilusión que tuvemos moito tempo, que é a Escola de Formación de Dirixentes Socialistas. Cerca de 200 homes e mulleres do partido xa pasaron estes meses por a Escola de Formación. Pero levades aí, na carpeta que se vos entrega, un proxecto de escola estable para formar os nosos cuadros e os nosos dirixentes xa ao longo de todo o ano que ven. Xa con carácter estable vamos a ter en todas as provincias. En Santiago, en as principales localidades de Galicia, vamos a ter unha formación que nos pon no que tantas veces decimos, no coñecemento, no debate, na formación individual e colectiva, para formar o cuadro de dirixentes que ten que ser o que leve o socialismo galego a conseguir de novo gobernar este país. Quero darlle as gracias a todos aqueles que de maneira absolutamente altruista están participando en cursos de formación, impartindo clases, organizando ou asistindo. E ao mesmo tempo, quero dicirvos a todos que hoxe rematamos un ano, que máis alá da nosa vida interna política é un ano que está caracterizado porque un novo goberno, un goberno da dereita máis fría, calculadora e desapasionada que chegou a este país, está transformando este país. Transformar, a mesma palabra e que distinto sentido ten cando a conxugan os socialistas e cando a conxuga o Partido Popular. Nós intentamos transformar este país e o habíamos conseguido no país dos dereitos, no país das políticas sociales, no país do diálogo social, no país do respeto medioambiental, no país das decisións compartidas, no país da estruturación do territorio. E o novo goberno en só 8 meses está convertindo e transformando no país da reducción dos dereitos sociales, no país do ataque á educación, do ataque á política de dependencia e da privatización da sanidade que tenemos en este momento. Un goberno escribe a verdad cando presenta os seus presupostos. E onte ou antes donte
acabamos de ver como se aproban os presupostos do novo goberno de Galicia. Uns presupostos caracterizados por acadar o máximo de endeudamento que tuvo nunca Galicia para producir a máxima destrucción de emprego que nunca se produxo en Galicia. Unha proposta, compañeiros e compañeiras, de que o goberno galego, con Feijóo á cabeza, asume de maneira absolutamente resignada que no ano 2010 habrá 250.000 homes e mulleres de Galicia que van a estar en desemprego. Un goberno que asume que máis de 60.000 mozos e mozas deste país non van a topar empleo. Un goberno que dice que no ano 2010 vai haber 40.000 familias que non van a ter ningún tipo de ingreso. É un goberno que, ademais de todo eso, aposta por un recorte nas políticas de búsqueda de empleo, de formación e de políticas activas. Que, ao mesmo tempo, toma decisións de calado que se reducen, basicamente sempre, a un choque frontal cas garantías sociales dun país. E uns presupostos que demostran que claramente a economía galega vai camiño, como acaba de reflexar hoxe unha das principales agencias de valoración internacionales, que entra claramente nas políticas de risco económico que confirman que a política deste goberno vai claramente desenfocada. Fronte a eso, cando xa non hai promesas electorales, cando xa non hai aquilo de que pagaremos en 45 días a dependencia, cando non hai o de que os libros de texto iban a ser gratuitos, cando xa non hai as propostas de que iba a haber café para todos, a cruda realidade é que este goberno puxo encima da mesa un presuposto que define que en Galicia do ano 2010 vai ser un ano moi complicado no laboral, moi complicado na economía e moi complicado no desarrollo. Fronte a eso, temos que chegar nós e facer efectivas no ano 2010, xa un ano despois, prácticamente, que empezará a actividade política en xaneiro e febreiro, temos que empezar a decir que somos un goberno con propostas, que somos un goberno con alternativas, e que lonxe de un control riguroso da vida parlamentaria que tamén exerceremos, hai outra Galicia que é posible. Hai unha Galicia que ten que apostar por un modelo económico distinto. Hai unha Galicia que ten que facer súa e propia un modelo de economía sostible. Un modelo de economía donde sexamos capaces de desconectarnos daquele modelo que nos levou a esta crisis e sexamos capaces de conectarnos ao futuro. Hoxe vedes estes días que os países da Europa máis moderna, máis avanzada, están apostando por modelos que non ten nada que ver co que preconiza a dereita. Asistimos con vergonza todos os galegos a como o noso presidente Feijóo foi a Madrid a conferencia de presidentes e, en vez de defender os homes e mulleres deste país que están no paro e as políticas de búsqueda de consenso, se convirtiu nun ariete. Elixiu defender a Rajoy e a Génova en vez de defender a Galicia. O presidente non estaba ali como membro do Partido Popular, estaba ali como presidente de todos os galegos e falloulle a Galicia. Tomou o camiño da confrontación, da resignación para os problemas de Galicia e de conseguir ou propugnar que a mellor maneira de defender o Partido Popular é atacar o goberno do Estado. Mirade, eu creo que nos estamos enfrentando a problemas novos con recetas vellas. O Partido Popular sigue empeñado en buscar fórmulas. Propoñemos a volta ao pacto do 96 para as políticas de emprego. Señoras e señores do Partido Popular, non estamos no ano 96. Xa non vale nada. As políticas do ano 96 nos levaron ao gran fracaso da economía española que estamos a vivir. Fan falta políticas activas de empleo, fan falta políticas sociales e fan falta, sobre todo, enfocar e enfiar un novo modelo de desarrollo económico. Queremos abordar, e así o quero dicir aquí, os compromisos cos problemas máis graves que ten este país. E vemos como o goberno galego está confundindo a sociedade e a está levando hacia un lugar no que, detrás de un problema
normal, o goberno galego genera 10 problemas. Vivímoslo no complemento no momento en que estamos a falar dunha das claves da economía do futuro de Galicia. Como en toda España, estamos asistindo ao que é o modelo de transformación das entidades de aforro. E vemos como o presidente Feijóo e o goberno galego, lonxe de buscar unha fórmula que concite os intereses de todos os galegos e galegas, de todo o territorio, usa o modelo de transformación das entidades de aforro en un elemento de confrontación. E quero xe desde aquí pedirlle a toda a organización, pedirlle ao Partido Socialista, que lle mandemos un mensaxe claro e único a toda o que é a sociedade galega. Todos os socialistas galegos estamos defendendo que o futuro das entidades de aforro de Galicia sexa con solvencia, con galeguidade, con profesionalidade e, sobre todo, con independencia política. E a política que está aplicando o Partido Popular é decir por arriba unha política de consenso e por abaixo ir hacia unha política de confrontación. Non se pode buscar o consenso con amenazas. Non se pode buscar o consenso enfrentando a Galicia. Non se pode dicir que nos sentamos para falar e topar solucións e cada vez que te sentas o único que pai é ou isto ou nada. Acabamos de ver como unha lei de caixas que todos pactamos para conseguir unha ferramenta que dé independencia, que dé garantías de solvencia, que dé representatividade, transparencia e participación á sociedade, se convirte nun modelo no que o Partido Popular quere claramente impoñer o control político sobre as caixas de aforro deste país. E lle anticipo xa, cos votos dos parlamentarios socialistas galegos non o vai a conseguir. Si quere o Bloque Nacionalista presentar unha lei nacionalista que lle fai o Partido Popular, ese é o problema do Bloque. Si quere o Partido Popular construir unha lei nacionalista naquele ao que se compromete, ese é un problema do PP. Se o Bloque e o PP queren consensuar unha lei para defender as entidades de aforro deste país, que conte co Partido Socialista. Pero está claro que non vale esconder unha actividade de confrontación debaixo da palabra do consenso. E os socialistas galegos non temos máis que unha obligación, que é con Galicia e co socialismo. Por iso que é lexítimo que defendamos posturas convergentes hacia un acordo. E todos decimos, e hai un compromiso deste país que dixo que todos íbamos a esperar unha auditoría independiente que nos iluminara todos o camiño para a toma desa decisión. Unha auditoría de garantía, independiente, que iba a ser comprometida para todos nós. Sorpresa. Hoxe abrimos os medios de comunicación e xa está escrito aí o resultado da auditoría. Hoxe abrimos os medios de comunicación e xa leemos que o goberno xa sabe e xa decidiu o futuro das caixas en este país. Hoxe abrimos os medios de comunicación nacionales e xa sabemos que ayer o presidente da Xunta estuvo no Banco de España con Miguel Ángel Fernández Ordóñez propoñéndolle a solución ou antes de que haya auditoría ou peor mo pon si xa ten a auditoría e non lle enseñou a nadie. Non vale facer trampas. Na búsqueda das solucións do país non vale facer trampas. E se todos nos comprometemos a buscar o millor, e lle pido e sei que os socialistas galegos vamos a facer gala da nosa xenerosidade para buscar o millor para Galicia, pero non vamos a deixar que nadie nos tome o pelo. E non vamos a deixar que nadie, baixo amenaza, nos leve a un modelo de control político do Partido Popular das caixas galegas. Se Feijóo quere controlar as caixas galegas il solo, que o faga il solo. E se hai algún partido que lle dá a coartada para convertirse en un elemento necesario para facelo, alá eles dous. Pero no Partido Socialista defenderemos un modelo bo para Galicia, solvente, galego, integrador e independiente. E ese é o escenario no que nos vamos a mover. Que non nos confundan, compañeras e compañeiros, nin en eso, nin en outra señal de identidade que se vai aveciñar nos próximos días. En un alarde de inconsecuencia política como ten caracterizado este goberno,
van a sacar outro elemento de confrontación social que é o decreto do galego. O ínclito conselleiro de Educación anunciou que vai dicir nunha fecha como debe ser, o 23 de decembro. E van a intentar colar debaixo do turrón para todos os galegos, colar un novo ataque á nosa lingua e ao noso idioma. E lle pido a todos tamén que non nos collan distraídos. Temos que celebrar a Navidad, pero un dos elementos de celebración non pode ser deixar que o PP ataque o noso idioma e a nosa lingua. E temos que estar atentos, compañeiros. E desde o partido sentaremos as bases para que non lle permitamos ningún solo movimento de ataque á lingua galega. E hai tres elementos que son absolutamente indispensables para conseguir e consentir que haya o decreto de galego, a Constitución, o Estatuto de Autonomía e a Lei de Normalización. E lle mando desde aquí un mensaxe claro ao Partido Popular. Calquera alteración ou conculcación destes tres elementos acabará en un recurso por parte do Partido Socialista de Galicia. Non llevamos a permitir nin a Feijóo nin ao Partido Popular que xogue ca nosa lingua. E ten que aprender que hai cousas cas que non se poden andar bailando. Parece que en este momento as presións que ten son moi elevadas, pero hai unha presión máis elevada que é a que temos que facer todos os ciudadanos deste país. Compañeiros, eu sei que hoxe non é un día para moitos discursos. Todos temos compromisos, pero estamos celebrando o máximo órgano que ten este partido. E quero enfocar o tramo final da miña intervención dicíndovos que o ano 2010, hoxe pechamos o 2009, pero o ano 2010 ten que ser un ano grande para os socialistas galegos. Vai a ser o ano no que vamos a consolidar o novo modelo orgánico. Vai ser o ano no que nos vamos a esforzar por definir a sociedade e compartir ca sociedade de Galicia en esa conferencia política o noso compromiso con este país. Ten que ser o ano que consigamos chegar definitivamente a todos e cada un dos militantes galegos con o novo modelo organizativo. Pero, sobre todo, ten que ser o ano no que o gran desafío político do socialismo galego é afondar na identificación e na confianza dos homes e mulleres de todos os concellos nas propostas municipales que llevamos a facer. Non falo de memoria, nin fago aquí un canto ao aire cando vos digo que temos datos demoscópicos que anuncian que a confianza dos galegos nas municipales sigue sendo maioritariamente, e vai a ser maioritariamente, para os alcaldes e as corporacións socialistas en toda Galicia. Iso quere dicir que un ano antes das municipales, a confianza non só está intacta, compañeiros e compañeiras, sino que está aumentada. E que temos datos que demostran que nas grandes cidades hai un aumento da confianza nas políticas. E que temos os millores líderes nas políticas municipales. E que en cada ciudad, en cada concello, seguimos sendo o partido que máis confianza xenera e por iso gobernamos no 60% dos concellos dos homes e mulleres deste país. Pero iso que pode parecer un canto de autocomplacencia non ten que ser máis que un motivo de seguridade e de afondar nas políticas que estamos facendo. Toca que é o ano para sentar as bases que políticamente nos leven a todos a fortalecer o proxecto. E sabedes moi ben todos que estades aquí que a clave do futuro pasa sempre por o resultado dunhas municipales. Vos pido a todos, compañeiros que sodes membros de corporacións, de agrupacións locales ou sencillamente militantes, que este ano, o ano 2010, é un ano de moito esforzo, é un ano de moito traballo, é un ano de compartir, e que as cousas salen ben cando se empezan de lonxe. Non podemos deixar o esforzo para o último trimestre, nin para o último semestre. Dende o día seguinte ás vacacións de Navidad, todos e cada un de nós temos que constituir de novo as agrupacións locales, as estruturas provinciales, as estruturas municipales, e temos que poñer en común elemento. E sería moi importante que consigamos definir
aquelas 3 ou 4 identidades nas que todos os concellos socialistas nos vamos a caracterizar por defendelas de maneira contundente. As políticas sociales, a sanidade pública, a educación, a banda ancha, as políticas de territorio, teñen que ser elementos que nos identifiquen. Eu quero rematar dicíndovos que rematamos un ano moi difícil e empezamos un ano moi ilusionante. Como casi sempre, compañeiros e compañeros, depende de nós. Depende que seamos capaces de sacudirnos o fatalismo e ser capaces de enfocar este novo proxecto con ganas e con ilusión. E eu estou seguro, completamente seguro, que desde unha esquina a outra de Galicia, o ano 2010 nos vai ir afondando na nosa identidade e nos vai ir dando bazas para conseguir o elemento clave do noso proxecto. Ganar a confianza dos homes e mulleres deste país. Conseguir que nos identifiquen ca solución aos problemas deste país. E conseguir que con isto nos apoyen de maneira democrática que é cos seus votos para conseguir de novo acadar o goberno e transformar Galicia. Nada máis e moitas gracias.